Moi boa noite, que tal? Benvidos e benvidas tamén este venres este espazo de entrevistas diario da televisión local, no que hoxe contamos de novo cun concelleiro do equipo de goberno, desta vez con Roberto Rivera, responsable de obras, e con el imos falar precisamente de como quedou o pobo despois de todos estes temporais que nos tocou sufrir. Moi boa noite, Roberto. Hola, Xosé, boa noite. Pois creo que a xente non cae moito niso, que máis e que menos nos afecta persoalmente todo este tempo de temporais, a chuvia, pero non somos conscientes de que como pobo tamén nos afecta moitísimo. Supoño que estes días que non se puido actuar porque chovía moito polas condicións climatolóxicas, pero mentres as infraestructuras siguen sufrindo, non? Bueno, realmente estábamos concienciados para afrontar unha situación peor da que se plantexou nun principio e sí, numerosas incidencias, entre elas casi o máis resaltable podía ser a paralización de todas as obras en exterior, porque é moi difícil meter maquinaria en según que sitios, as obras son complexas e non podes actuar se che está caendo esta cantidad de auga encima acompañada de vento. Pero, bueno, despois o máis resaltable, sobre todo nas parroquias, na zona do rural, o tema de pistas e demás, pois, algunha cuneta que se colmatou por arrastre de vegetación e zahorras e demás, e, sobre todo, caídas de árbol en vía, non? Hai entre o personal de obras que estaba disponible para este efecto e a gran colaboración, como sempre, da Policía Local e Protección Civil, se foron solventando, que, insisto, que non foron tantas intervencións como realmente estábamos preparados para afrontar. Podemos dicir que foi menos grave do que se preveía. Evidentemente, cousas máis urxentes, se cae un árbol na vía, que sacalo xa, pero claro, un non sabe o que se atopa ata que vai a ver. É dicir, eu estou pensando mellor en repoñer sinais, estou pensando en, pois, eu que sei, en limpar, en desbrozar. Todo isto supoño que hai que ir ali e ver como están, que tamén supoño que a veciñanza avisará. Sí. Bueno, aí tamén hai que, como ben dís, hai que agradecer a veciñanza os avisos que nos traslada, porque nosotros é un municipio enorme, as vías son numerosas e moitos kilómetros de vía, entón a veciñanza aí ten un papel fundamental en comunicarnos cando ven este tipo de incidencias. Nosotros vemos as que vemos, e nos movemos, cando hai estos temporales, nos movemos polas vías do rural, sobre todo, a supervisar, pero se nos poden escapar cousas. Aí xoga un papel fundamental a veciñanza que nos chama, agradecemos esas chamadas, porque nos dan un apoio grande, chámanos a nós, directamente a obras ou a min, Policía Local, Protección Civil, e intervenimos o máis rapidamente posible. Falemos de elementos concretos. Por exemplo, supoño que houbo danos en contedores, en barandas, en sinais, baldosas, canalóns. Son cousas que non temos presentes e que aí están, non? O máis básico. Sí, realmente, bueno, é unha cousa no casco urbán, é visible para todos os contenedores que volcou estes días de temporal, contenedores volcados que se desplazan e se rompen. Entón, agora xa tiñemos uns cuantos para repoñer, agora xa temos uns cuantos máis para repoñer ou reparar. O que funcionou bastante ben, que estamos contentos co funcionamento en máximo ca cantidade de choiva que caeu, foi o sistema de saneamiento. Non tuvemos uns atrancos como en ocasións anteriores e funcionou todo bastante ben en ese aspecto. Tuvemos tamén moitas caídas desprendimentos de canalós de algunha vivienda, que tamén acudimos nos a retiralo polo evidente peligro que supón para os viandantes. Señales, como ben decías, nos derribou un montón. Seguimos repoñendo señales desde o Departamento de Obras, se siguen repoñendo señales, sobre todo no urbán, que parece increíble, pero que nos derribe máis señales no urbán que no rural.
Cando falamos de repoñer, de limpar, de reparar, hai un elemento clave que te dixechen antes, a maquinaria. Unha cosa é expoñer dela, outra cosa é poder utilizala. En función de climatoloxía, o mellor, en algún momento unha motoniveladora, un bulldozer que son necesarios non se poden usar, non? No, a ver, con este clima que tuvemos, hai que facer memoria, aínda que reciente, levamos casi 3 meses de choivas intensas, e os terrenos están blandos, incluso empeza a haber problema en algunha pista tamén que se ablanda con esta cantidad de agua, entonces mover a maquinaria é complexo. A veces é contraproducente meter maquinaria pesada para facer o que se debería de facer, entonces óptase por unha solución máis temporal para subsanar a avería e retomar os traballos cando a climatoloxía nos permite, evidentemente. E sempre en función de como evoluciona esa meteoroloxía. Teño falado con compañeros teus noutras ocasións, pasa moito con cultura, pasa con turismo, que estades todo o día pendentes do tempo, creo que no teu departamento absolutamente igual, non? Hai que estar pendentes do que diga o móvil do tempo que hai que facer porque influe moito. Sí, nosotros, o personal de obras traballa fundamentalmente na rúa e nas vías que comunican o urbano co rural, e entonces eso supón que con este clima que estuvemos sufrindo, ao que xa non estábamos acostumbrados, é casi o normal, nos supón un retraso nos traballos sempre, evidentemente. Non é mesmo traballar sin o traxe de augas que co traxe de augas, non é mesmo que o traballo que estás desarrollando se che encha de auga ou non, e aí temos sempre o hándicap do clima, vamos. Non sei se o que máis afectou, pero sí o máis patente. Ao final a xente queda co que queda. A maioría vimos aquí no casco urbán, vemos as obras iniciadas, a paralización desas obras creo que trascende moito máis que eses pequenos detalles que sumados serían tantos ou máis. Sí, foi casi co que empezamos a entrevista, resaltar que esta climatoloxía tan adversa que tuvemos durante estes 2 últimos meses, sobre todo, pois nos obligou a facer ese parón en obra pública, sobre todo, e en obras que tiñamos nosotros iniciadas, porque a climatoloxía non nos permite afrontalo con seguridade e con efectividade. Ti non podes estar días e días traballando para non avanzar nunha obra, entón, a mellor é paralizalo, primar a seguridade ante todo e atender as cousas que realmente son urgentes e necesarias, que neste caso é o que falábamos, que as parroquias estén ben comunicadas, que non haxa problemas nesas vías, que a xente poida circular con unha certa seguridade e atender esas cousas máis importantes. E que xa non é só que non avantes nunha obra, é que non botes a perder o traballo realizado. Se te podes traballar nunha obra que está a medias, posiblemente botes a perder ou incluso o que fagas o estropee máis, non? Exactamente. Iso que estaba pasando nunhas obras que agora coinciden nun momento que encima tías moita obra pública, había diferentes frontes abertas, por iso trascendeu un pouco máis a xente. Sí, temos agora mesmo unhas cuantas obras iniciadas, sobre todo no casco urbán, e calquera delas sufreu un parón importante debido precisamente a esta circunstancia climática. Hai obras que necesitas facer unha zanja para enterrar a separativa de pluviales e residuales e non podes abrir esa zanja porque o terreno non che soporta esa profundidade, se che derrumba, aumentas notablemente o importe da obra e peligra a seguridade dos operarios que o están facendo. Obras como a Avenida de Galicia, que afortunadamente abriremos en breve, e aproveito para darlle as gracias a todos os veciños pola paciencia que están tendo con esta obra en particular. Se necesita que non choiva durante días para poder facer o marcado impreso que se está facendo estes días, un posterior tratamento con unha resina que se lle bota por enriba para que eso dure no tempo, que tamén ten que estar seco todo, e o pintado das marcas de señalización horizontal pertinente para a seguridade dos peatóns e dos vehículos. Entonces, sempre estás a expensas de que o tempo che axude en isto. Foi a que máis trascendeu porque, sen dúbida, é a portada das obras municipais. Estamos falando de que xa levaba os seus meses, por outras circunstancias, logo polo tempo, non podemos esquecer que o que te dixeche son 3 meses, levamos dende finais do ano pasado que non parou de chover, e non é chover, sino chover, vento, etc. Por tanto, era un pouco cando se falaba de obras paradas, a xente estaba pensando realmente, sobre todo na Avenida Galicia. Bueno,
sí que nos leva o pensamento a esta obra, porque é unha obra moi importante que redonda no remate da avenida principal do casco urbán, pero a todos os veciños lle preocupa sobre todo a obra que teñen diante da súa porta. Temos varias iniciadas, tanto na Calda Velaíña como na avenida da Habana. Bueno, hai unhas cuantas iniciadas por toda a vila e a cada un lle preocupa que a súa obra a obra da súa rúa estaba paralizada con este clima, non? Sí que a de Avenida Galicia digamos que leva paralizada máis tempo, porque tamén coincideu, ni máis ni menos, en casi o remate inicial da obra en época navideña, as empresas se van de vacacións, aí sí que foi unha pena, porque houve unha pequena ventana de bon clima, pero en canto retomaron a actividade as empresas de construción, nos empezaron a vir este tren de borrascas e tuvemos esa obra paralizada. Insisto en agradecerlle aos veciños a paciencia e que agora, en breve, en unhos días, estará posta en circulación. Digamos que o voceiro da demanda era maior non só pola veciñanza, senón porque o que te dicías, por exemplo, temos a Avenida Habana, temos a Calda Velaíña, pero claro, non pasamos a diario pola Avenida Habana ou pola Calda Velaíña. O problema da Avenida Galicia foi que aunque non vivas ali, por ali pasábamos todos, e a xente está un pouco cansada de dar a volta, non quedou outra, pero un pouco cando se transmite esa inquedanza da xente, se debe máis aos viandantes que aos veciños, creo, que o entender o mellor veciños que os viandantes, ou non? Sí, non, a ver, a calle foi aberta no seu momento, cando falando da época navideña, que foi cando se paralizou a obra prácticamente por circunstancias do sector da construción, cando se retomou, xa estaba aberta aos peóns, vamos, a xente podía circular perfectamente por esas aceras que están completamente renovadas, non se abreu o tráfico, porque tanto a empresa como a dirección de obra o plantexou así por temas sobre todo de garantías. Como se iba a facer a posteriori o marcado do aglomerado e todas estas operacións das que estamos falando, non nos daban unha garantía de que se había un problema máis adiante que non se pudiera achacar a que xa se había circulado encima desta rúa. É unha arteria principal, é moi significativa, é o que dices ti. Ao final, todos pasamos por ali 2, 3 veces no día, no coche, porque vamos a desplazarnos a diferentes comercios e demás. Insisto en que foi unha molestia para todos, e que en breve, en uns días, estaremos xa con ese último tramo da arteria principal do casco urbán aberto. Non vou ser o que enreste legitimidade a esas queixas, a esas molestias, pero tamén se nos esquece un punto importante. Si isto ocurre, é precisamente porque hai obra pública das Pontes, porque se está traballando moito obra pública, iso non pasaría se non houbera tantas obras agora mesmo en marcha. Hai que ver ese lado positivo sempre, respetando evidentemente que hai molestias, pero se deben a algo a que se está facendo. Sí, realmente temos ahora unha serie de obras arrancadas, outras que están en proceso de licitación, que salirán en breve e se empezarán a desarrollar ao largo deste 2026, vai haber unhas cuantas obras máis, e decirlle aos veciños que señan tolerantes, as obras hai que facelas, estamos sometendo o pobo a unha reforma importante e creo que redonda no beneficio de todos, tanto non só que se ve en riba do chan, non estamos falando simplemente de poñer as plaquetas bonitas e un aglomerado novo e tal, estamos falando tamén de todo o que vai por debaixo destas obras que se fai. Estamos facendo un traballo moi importante de separativa de augas pluviales de augas residuales, que se nos demanda empezan a demandarse xa desde organismos e entidades superiores aos concellos, e nosotros xa nos estamos adecuando a todas estas demandas. En un período moi corto de tempo teremos o pobo perfectamente estruturado en este tema. Prepararse porque evidentemente o tempo non vai ser sempre igual, xa pasou máis duro de inverno, nin todos os invernos son así, pero porque veñen moitas obras en riba. Realmente é unha boa nova saber que esta primavera hai moitas frontes abertas. Antes falábamos de frontes abertas, máis con obras en diferentes rúas, ti falabas das últimas licitacións, ir máis longe da Ponte de Eume que acaba de sacar, etc. Se ven unha primavera de obras. Sí, unha primavera e un verán. Penso que este 2026 está funcionando ben o
o que é o departamento de licitacións. Teñamos aí tamén un pequeno atranco en este departamento, está funcionando moi ben agora en este aspecto, entonces esta é a oportunidade, estamos conseguindo que salgan as obras a concurso con máis celeridade. Pois con Roberto Rivera falábamos hoxe para non quedar só no que apreciamos, sino que hai detrás. Así nos lo contaba a través desta información que nos traía esta noite a televisión local. Grazas, Roberto, por visitarnos. Nada, que o tempo nos axude, máis que nunca. Moitas gracias, José. Gracias. Boa noite a todos e a todas.